Tarde, entón, xa vos anuncio a última das grandes colaboracións desta tarde. Posteriormente teremos coloquio. O que queredes saber seguramente é que Beatriz Cancela nos vai a presentar agora a súa ponencia que se chama A presenza das bandas de música e dos orfeóns nos fondos do Arquivo Sonoro de Galicia. Un pouquiño de por que Beatriz Cancela nos presenta esta aportación. Porque Beatriz, unha é compañeira no Arquivo Sonoro, compañeira e membro do Arquivo Sonoro de Galicia, da Comisión Técnica e, ademais, porque é mestra de música e porque, ademais de iso, é musicóloga, porque continuou formándose e traballando e fixo toda unha serie de traballos de investigación que a levaron a ter que mergullarse profundamente nos arquivos sonoros de Galicia e, en particular, neste arquivo sonoro e, en particular, en aquel material que ten que ver cas bandas para publicar o seu libro La Banda Municipal de Santiago, Música en Compostela nas Rúas. Desde 1848 hai que ter mergullado moito nos arquivos de música, ou para escribir sobre Santiago Tafal, un músico compostelano nos albores do galleguismo, ou La Saga Courtier en Galicia, que son as súas obras editadas hasta o momento fundamentales. Polo tanto, ela sabe moito do que fala e, ademais, é un elemento esencial para que a tradición poida existir. Herdamos, pero cando herdamos patrimonio musical, herdamos ou recibimos unha herencia envelenada, en tanto nos obliga a transmitila aos que veñen atrás. E iso fan especialmente ben as mestras, verdad? Moitas gracias, Concha. Jo, é un privilexio, verdade, estar aquí con todos vos, estar aquí no Arquivo Sonoro. Estou profundamente agradecida, por suposto, por ter uns compañeros como os que teño no Arquivo Sonoro Galicia. A verdade é que é un privilexio, sinto-me moi privilexiada e aprendo sempre, admiro moito os meus compañeros. Tamén, por suposto, un privilexio pues, ver tan de cerca, ou polo menos estar tan preto, do Arquivo Sonoro de Galicia, para ver a súa importancia na salvagarda do noso patrimonio musical e tamén no da palabra, non esquezamos. Ben, dúas datas quero deixar un poquinho remarcadas na miña presentación, e serían 1880 e 1980, non? Esos acontecimentos que vos vou a comentar. Decía Jesús Baligai, alá polo 1980, cito literal, a importancia destas entidades, referíase ás bandas de música, trascende, ao meu ver, no labor que acabo de sinalar, na pura función deleitosa para o ínte filarmónico, e a cada por enteiro unha función musicosocial, a educación do povo para unha percepción depurada do fenómeno musical a partir da entraña mesma da galeguidade. Bueno, pois este trátase dun texto que está tomado dun libro de homenaxe ás bandas populares de música galegas, que foi publicada, de feito, aquí polo Concello de Santiago, no ano 1983, non? Como digo, esa década de 1980 será un momento de reactivación do fenómeno bandístico e, bueno, albergo tamén a outra vertente, que é dos orfeóns ou coros, non? A importancia e a presencia que tiveron tanto bandas de música como os coros e orfeóns en Galicia vai máis aló do disfrute, máis aló do enriquecemento cultural do povo, da labor social de educación e achega repertorios en todos os estratos sociais e culturais. Ademais, e influíron na conservación e revitalización da música galega. En este sentido de salvagarda, de conservación, de revalorización, de quero establecer unha ponte entre o Arquivo Sonoro de Galicia e as bandas e orfeóns. Non? E o Arquivo Sonoro de Galicia acubilla nos seus fondos unha ixente cantidade de audicións que aportan unha capital información para o coñecemento e estudo da nosa historia. O que tratarei será de facer un poquinho unhas pinceladas tocando os distintos fondos conservados, pois dende os fondos editados, de as lousas que falamos, os CDs, tamén os inéditos, a través do Arquivo da Palabra, o Arquivo da Radio Nacional de España, e acompañar o relato pois eso, sobre a importancia que teñen as bandas e os orfeóns na música e tamén os fondos do Arquivo Sonoro Galicia.
Costoume moitísimo facer a selección sonora. Coido que tamén vamos nada facer simplemente así unha pincelada, pero espero e deseso que sexa do seu disfrute, ou polo menos ameno. Ben, comezamos entón polo principio, polo orixe das bandas de música, no primeiro caso, bueno, pois teñen unha orixe eminentemente militar. E coa reestructuración do exército no reinado de Carlos III, cando xa empezamos a topar instrumentos como o oboe, como o clarineto ou o fagot nesas músicas militares. Por suposto, a súa evolución irá parella tamén a medida que os instrumentos van mellorando e se van, bueno, van mellorando as súas capacidades técnicas. Existe un chanzo intermedio entre as bandas de música militares e as eminentemente civís, que son as bandas de milicia nacional. Atópase por primeira vez esta referencia na Constitución de 1812, en concreto entre os artigos 362 e 365, se non lembro mal. Resulta, para entendernos, estas bandas de milicia nacional, pois un híbrido entre as militares e as civís, que serán despois as civís puramente entendidas como tal. E resulta que esas bandas de milicia nacional asumen as funcións, tocan na cidade ou nos eventos igual que tocaban as militares, pero que pasa que os seus integrantes van a ser cidadáns, persoas civís, que compaxinaban a súa actividade económica, o seu oficio, coa participación voluntaria pois, nestas bandas de música. O momento álxido destas músicas de milicia nacional acontece coa Primeira Guerra Carlista, entre os anos 1833-1840. Cito esta data porque é crucial. No ano 1840 comezan a disolverse. É xusto aí, nesa década, cando comenzamos a ver o reflote, o comezo das bandas de música civis. De feito, aquí en Santiago, a banda de milicia nacional desármase no ano 1844 e no 1848 os uniformes e os instrumentos desa banda de milicia nacional pasarán a que será a banda do hospicio, que é o xerme da actual banda municipal. Non? Eso acontece en moitas cidades de Galicia, polo que pouco a pouco vamos coñecendo gracias aos estudios. Non? De xeito que podemos concretar que no nacemento das bandas de música civis confluíron bueno, pues moitas casuísticas e dous axentes cruciais. Por un lado, a situación política do país en canto a organización ou disolución de bandas militares, xa que moitos músicos maiores, directores de bandas, ou mesmo ex-integrantes, darán en organizar pola súa conta bandas en moitos lugares, povos ou sobre todo, si, vilas do rural galego. Por outra parte, a relevancia dos hospicios, entendidos como, como lugar, como centro de formación musical de xoves, que deron en organizar tamén bandas de música coa intención de dar resposta ás necesidades culturais da vila, é dicir, a esa, bueno, ter unha banda para amenizar os eventos sociais e as festas da cidade ou da vila, pero tamén para dar formación, para formar aos pequenos hospicianos. Non só en música, sino tamén como zapateiros, como carpinteiros, noutras oficios. Bueno, pues vamos agora co primeiro audio. Trátase de unha das que está considerada unha das bandas máis antigas de Galicia, segundo bueno, a transmisión oral, que é a banda artística de Merza, que se creou alo polo 1828. Vamos a escoitar un fragmento que este está tomado dos fondos de Radio Nacional de España que teñen unha gran relevancia dentro do Fondo do Arquivo Sonoro de Galicia. Trátase do programa de Radio Nacional de España, Faladoiro, non está a data deste programa. E aquí escoitaremos a Xosé Luis Blanco Campaña, que entrevista a varios membros da banda, neste caso, o que era o director por aquel entón, que era Ramón Guzmán Oleiro. Gracias a ese libro de Nuria Barros Presas, bueno, un poquinho polo que comentan na entrevista, coido que poida tratarse de entre o ano 1979-1980 o máis seguro. Non? Vamos a escoitar un anaquiño desta entrevista, que xa digo que é moi interesante. Sí, esta semana temos connosco no programa Faladoiro a música da banda artística de Merza rexistrada nos nosos estudios de Radio Nacional de España en Galicia. E aquí temos a don Ramón Guzmán Oleiro, que é o director da banda. Que tal, señor Guzmán? Bien. Cando foi fundada esta banda? Foi fundada o ano 1828. 1828? Sí, señor. Canto choveu xa? Chove moito. Sí. Son dos máis vellos de Galicia, logo? Pois penso que sí. E como se fundou a banda? Pois a banda fundouse, veu un maestro nacional de Carballiño, Pamirza. Era músico, tocaba flauta na banda municipal de Carballiño.
E veu para mirse entonces, empezou a puñer rapaces e daí se leu a banda. A vostede quen enseñou? Pois a min enseñoume un músico que tocaba a trompeta que era Jesús Cao González. E outro tamén que era Ramón Sueiro. Tocaba o requinto. Din que vostede toca o todo, no mundo da música. Bueno, todo non. Eu toco o saxo alto, algo tenori e algo gaita tamén. E a trompeta? Bueno, a trompeta non a toco. Bueno, o barítono, o saxo barítono, sí. Sí, sei exposición da trompeta, do bombardino, do trombón, sei exposición, pero tocalo non toco. Como se chega a formar unha banda de música nunha vila de Galicia? Porque ten que ser moi difícil, non? Bueno, bastante difícil, hai que traballar moito. E nosotros agora temos ali unha pequena escuela, e os rapaciños pois agudan todos ali. Agora temos 7 máis para sacar, 7 máis de edade de 8 anos aprendendo solfeo, e outros 7 que se agliron hai 2 anos. En total xa van facendo a banda. A banda artística de Merza, esta é a súa música. Desgraciadamente non conserva, non viña despois a música, esa non se conserva. Bueno, pois vemos eso, que importante este relato de este músico en ese momento director da banda, que nos, bueno, fainos un poquinho ese panorama, esa digo, fragmentos posteriores que hai de como eran eses anos 1980 nesa banda popular de Merza. Despois deses anos 80, a banda irá en auténtico incremento, chegando a ter case hoxe en día pois, case 100 músicos federados, moitos profesionais, e acadando unha gran relevancia moitos certames aquí en Galicia, en Valencia sobre todo. Non? Ben, pois isto en canto ás bandas. En canto aos orfeóns, cito ese mapa que está aí, está tomado da tese doutoral de Alberto Cancela sobre o orfeón eléco, pero no que fai tamén un contexto bastante amplio sobre a situación dos orfeóns, o nacemento, o contexto inicial das corais en Galicia. Dicir que o orfeonismo en Galicia, en Galicia non, en España, penetra a través de Francia principalmente, en da que a tradición europea é moi grande, non a Alemania, a Suiza, e, sobre todo, o Reino Unido, donde ali os agrupamentos de homes en torno aos gentleman's clubs comeza a ser asido no século XIX. Non, de feito, esas agrupacións corais están formadas por obreiros, eran uns coros masculinos, e, sobre todo, formados por clase obreira. En 1829, fundas en Francia o primeiro orfeón, aparece a primeira vez que aparece a palabra orfeón, volvemos ao mesmo, non? Agrupación vocal, coral, masculina, que nese caso estaba integrábana pues, persoas de distintas clases sociais. En España destacamos a Barcelonesa Sociedad, la Coral La Fraternidad, creada en 1850, en da que no ano 57 muda o nome por La Euterpe, que estaba dirixida por Anselmo Clavé, que será unha figura crucial no orfeonismo. O termo orfeón, aínda que na súa orixe facía alusión a un conxunto de voces masculinas de carácter amateur, vai discurrir paralelamente en España, vai ser case sinónimo das sociedades corais, que na que bueno, había unha diferencia en canto á formación musical. En Galicia sí existirá diferencia ca palabra ou co termo coro gallego, que, segundo Luis Costa, diferenciase en que o repertorio está totalmente tomado da música tradicional, a interpretación tamén difire e a función cultural, que é eminentemente de carácter purista. Ás pensas de ter máis datos, a coral máis antiga que se coñece, da que coñecemos o ano de creación aquí en Galicia, sería a Sociedad Coral Euterpe de Lugo, curiosamente, o mesmo nome que a de Barcelona, creada alo polo ano 1862 por José Piqué, do que sabemos que mantiña correspondencia con Anselmo Clavé. De feito, José Piqué chega a Lugo ese mesmo ano de 1862 como director da banda do Reximento de Valencia, que estaba en Barcelona e se instala en Lugo. Sabemos que en Barcelona esta banda, ademais, facía arranxos e incorporábase a coros na interpretación de banda, mesturaba coro e banda, non? E facía estes arranxos este José Piqué. Atendendo o número de orfeóns organizados aquí en Galicia, vemos os circuliños máis grandes, máis pequenos, como digo, hai máis tomada da tese doutoral de Alberto Cancela, e vemos, sobre todo, bueno, que destaca as cidades do Eixo Atlántico,
e sobre todo a provincia de Pontevedra, non? Aí sí que se ve unha maior proliferación, como digo, e polo de agora, os orfeóns que se saben, a data que se sabe que hai datos, ou xa digo, a expensas de que se realicen moitos máis traballos de investigación que son moi necesarios en ambos os dous campos, non? Bueno, pues a continuación vamos a escoitar unha obra que ten trae cola, que é a segunda parte da Alborada Galega de Pascual Veiga, non? Que tamén comentou antes, saliu antes nas dúas, creo, intervencións. Trátase de El Eco de A Coruña, Orfeón El Eco, de 1904. Son esta, a del Eco, xunto coa a grabación de Aires da Terra, son as dúas coetáneas de 1904, son as grabacións máis antigas que se conservan sobre corais aquí no Arquivo Sonoro de Galicia. Pois, se vos parece, imos a escoitar. En disco de Lousa. Bueno, deixo aquí porque está máis na páxina web, no, está, podes escoitar, na colección de Lousas, non? Bueno, indica Alberto Cancela na súa tese doutoral e tamén na entrada que realiza deste disco de Lousa na web do Consello da Cultura Galega, que está aquí, bueno, que foi realizada eso, no ano 1904, que ao parecer chega a Coruña un vehículo adaptado cun laboratorio de grabación da compañía Gramophone Company, que aludía antes María Jesús. Bueno, viñan aquí para intentar popularizar a súa patente. Pois o día 30 de maio dese ano de 1904, el Eco, supostamente, procedeu a gravar Pepita de Adolf Müller e Alborada Galega de Pascual Veiga, este segundo fragmento. Pero non é todo tan sinxelo. E de aquí quero deixar un poquinho tamén a importancia que ten acompañar pois, as grabacións tamén da investigación. É do necesario que investigar sobre estas grabacións. Orfeón, sei que en aquel momento estaba dirixido por Constante Suárez Chané, e uns días despois emitou un comunicado na prensa no que indica que non foi Orfeón, senón cinco rapaces pertencentes a Orfeón os que fixeron esta grabación. E tal como di literalmente, lo lamentable es que esto dé pobre idea de lo que es o fue la notable sociedad coruñesa, non? Referíndose al Eco. É dicir, que se non tivéramos esa parte de investigación, pensaríamos que así sonaría el Eco, cando realmente sabemos que en aqueles momentos, a comezos de século, estaba obtendo moitísimos premios, teña moitísimo recoñecemento, xa non só en Galicia, senón tamén fora. Bueno, seguimos entón coa evolución de repertorios. Ambas as dúas agrupacións musicais, tanto as bandas como os orfeóns, vanse consolidando, espallando pola xeografía galega ata as primeiras décadas do século XX. Xa dende o último terzo do século XIX, varios feitos conducirán a unha maior profesionalización do perfil de músico ou do integrante destas dúas agrupacións. Por unha parte, con respecto ás bandas de música, pois a adquisición de instrumentos de mellor calidade técnica. Tamén en ambas as dúas agrupacións, pois a incorporación de unha maior riqueza tímbrica na agrupación favorecen que tamén os repertorios se vayan enriquecendo, diversificando e dignificando. Por outro lado, tamén o establecemento dos estudios musicais. En 1877 creas aquí en Santiago a primeira escola de música de Galicia, que será a da Real Sociedade Económica de Amigos do País de Santiago. De feito, antes de traspasar a barreira do século XX, anexiónase ao Conservatorio de Madrid, non? En canto ao repertorio, pois tamén vamos a asistir a unha auténtica revolución a medida que nos achegamos ao novo século.
Dende mediados do século XIX eran frecuentes bailables, como tamén aludimos, de valses, mazurcas, xotas, por suposto, arranxos de obras escénicas de zarzuelas, óperas e, en menor medida, no caso das bandas, pues, ballets. Por suposto, os pasodobles que imos a escoitar a continuación vai ser Noitébregos, de, composta por Ricardo Curtier, que fora director da banda Batallón de Mérida de Ourense Lopolano en 1929 e tamén fundador e director da banda municipal de Ourense. Ricardo Curtier nace na Coruña en 1863 e pertence a unha saga de músicos de renome en Galicia. De feito, o seu pai, José Curtier, fora o primeiro mestre de Pablo Sarasate, cando está a familia Sarasate aquí en Galicia. E, de feito, o mesmo Pablo Sarasate alude a Curtier como que foi quen ensinou a collelo arco. Non? Bueno, pois Ricardo Curtier será... tras titularse no Conservatorio de Madrid, acadar os estudios de conservatorio, foi un gran pianista, xirou por España como director dunha compañía de zarzuela, asentase en Pobra de Trives, donde ten familia, e despois se traslada a Ourense. Non? Como decía, dirixirá tanto a banda de Batallón Mérida en Ourense, como tamén a banda municipal. Este paso doble que vamos a escutar un fragmento foi composto en 1914 para un reducido grupo instrumental, era como unha especie de orquestina, contiña letra. Era un himno que fixera o propio Curtier para unha sociedade vencellada co Liceo Recreo Orensano, a que pertencía el mesmo. Neste caso, está arranxada para banda e gravada, como decimos, no ano 1929. Vamos a escoitar un fragmento. Pero podes escoitar na web do Consello de Cultura Galega. Bueno, pois unha obra de banda, non? Unha sonoridade que non nos extraña. Destacamos a xilidade nos instrumentos graves, de seccións claramente diferenciadas, contrastantes e repetitivas. Bueno, pois non atopamos ese sabor galego que sempre se aludía na prensa ou no século XIX, que é o nacemento destas obras galegas que vamos a falar despois. Nada, unha obra amable, unha obra distendida para a banda. Pero a medida que as bandas e os orfeóns van gañando presencia na vida das vilas e das cidades, os compositores comenzan a dar resposta a actos, a eventos propios da localidade. Non? Temos, por exemplo, os xigantes e cabezudos aquí en Santiago, pois os entroidos en moitos lugares. Non? É dicir, van a crearse obras específicas para distintos eventos ou situacións. Ben, así chegamos entón co nacemento desas obras galegas, dese nacionalismo musical galego, se o queremos chamar así. Aquí entramos en remarcar a importancia que ten a década de 1880. Aí comeza a artellarse un momento musical que situará a música galega nos principais escenarios, en gran parte gracias ás bandas e aos orfeóns, pero tamén gracias a outras iniciativas. Comentábamos tamén, saliu a colación antes, de que na década de 1880 se inicia unha rede de contactos con Epicentro en Pontevedra, e que despois asentarán en 1894 na Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Non? Estou a falar da recolección de Casto San Pedro Folgar. Non? O cancioneiro de Casto San Pedro son obras recollidas entre 1884 e 1924, aínda que o cancioneiro non se publicou até 1942. Aínda que non se publicara o cancioneiro, sabemos que serviron estas ansias de recolección, interese pola música popular galega, para que moitos compositores elaboraran obras propias, obras en galego. Non? Por suposto, o cancioneiro Eduardo Martínez Torner, Jesús Baligai, que foi recopilado xa no século XX, entre o ano 1928-1932, publicaríase no 73, ou Xubar Santa Marina, por suposto, xa entre o ano 78 e 1984, publicado xa no de 84. Non? Pois así, vamos a falar un poquinho desos compositores que comenzaron, que estaban relacionados con bandas e orfeóns, con esa música galega.
E vamos a falar, vamos a botar man da última entrada de caligrafías musicais como psicólogo, que tamén foi director da Banda Municipal de Santiago, Pedro Echevarría Bravo. Pedro Echevarría retransmítenos co total capacidade épica, como escoitaremos, pois a figura, falanos sobre a figura de Juan Montes, crucial na difusión e elaboración desa linguaxe musical nacional de finais do século XIX. Esta grabación realizouse no ano 1984 na Aula de Cultura de Galicia, de Caixa Galicia en Ferrol. Ademais, bueno, é moi interesante, moi densa, achega moita información, moitos apuntamentos, mesmo tamén autobiográficos, anecdotario. E vamos a escoitar un pouquiño tamén, igual que Valle Inclán, a ver hasta onde me deixa... Perdón, está no bien. Este. Bueno, el tema que en el programa no figura muy concreto es el paralelismo de la balada Negra Sombra con la danza prima asturiana. Juan Hermenegildo Montes nació el 18 de abril de 1840, cuyo domicilio estaba situado en la plaza de Santo Domingo, en Lugo, con el número 23, y murió de un ataque cerebral. Todavía había ataques cardíacos antiguamente. El 23 de junio de 1895, un Viernes Santo, al cumplir ya los 59 años. De familia modesta, puede decirse, sin exageración alguna, que Montes nació exclusivamente para la música, pues desde que abrió los ojos supo percibir intuitivamente el rumor de los cánticos corales entonados en la Santa Iglesia Catedral. A los 7 años de edad, recibió las primeras lecciones de solfeo de un modesto domine, o sea, un preceptor de latín. Y la clase se cobró apenas iniciada los primeros estudios. Pero Montes, de un carácter dinámico, viril, no quiso conformarse con semejante contrariedad y, entregado a sus propias fuerzas, sin auxilio alguno, fue como pudo adquiriendo conocimientos musicales, en cuya tarea le ayudó muchísimo, al parecer, el entonces vicerrector del Seminario Conciliar, el cual sería más tarde cardenal arzobispo de Zaragoza, el ilustre teólogo Monseñor Francisco García Gil. Arrugado con las mantas de su lecho y ocultando una guitarra, ¿verdad?, para no molestar a sus compañeros ni denunciar sus aficiones, combinando y resolviendo acordes en el popular instrumento, fue como completó sus estudios musicales, que después, claro, amplió profundamente con el auxilio de obras de Slava, que estaba muy popular, quien no conoce el método de Slava, y Berlioz. Y a los 10 años Montes ingresa en el Seminario Conciliar de Lugo, donde estudió la carrera eclesiástica durante 12 años consecutivos, en la cual obtuvo muy buenas calificaciones. No molestarla de asignatura no por una, pero siempre casi tuvo meritísimos, o sea, sobresaliente y notable. Bueno, pues ya digo, no ten desperdicio, animo de verdad de que un documento muy, muy interesante está en la web del Consejo de Cultura Galega. Ben, pues como nos decía Echevarría, Juan Montes nace, de feito, un día como pasado mañán, un 13 de abril de 1840, hai 184 anos, e falece en 1899. As primeiras composicións, a primeira etapa, sí que, bueno, se tratan de composicións sacras, pero, bueno, gracias aos certames, levarán moitas obras inéditas galegas, pues, como Alborada para a banda, que a presenta en Vigo en 1888, As lixeiras anduriñas, unha sonata galega descritiva en 4 movimentos, era moi interesante, que exemplifica unha xornada de traballo no campo, esa na Coruña, 1890, Negra sombra, presenta no certame literario científico musical de Pontevedra, 1892, Entre 1876, o sea, no ano 1876, organiza e dirixe a Banda Municipal de Lugo. Entre os anos 78 e 79, 1878 e 79, pois o Orfeón Lucense, non? Entón, vemos outra vez a vinculación e a importancia que teñen ambas as dúas destas agrupacións, coros e bandas. Precisamente con tema dos certames, é cando compón ou se dá a coñecer o repertorio galego sobre a música tradicional, tanto para Orfeón, como digo, como para a banda. Poderíamos falar tamén de Chané, Baldomir, pero quixera pararme tamén en Pascual Veiga. Pascual Veiga nacería pois, un día como Antonte, hai 182 anos, é dicir, en 1842 son prácticamente coetáneos, a 2 anos de diferencia un e outro. E falece en 1906. Pascual Veiga estrenou Alborada Galega durante os Xogos Florais de Pontevedra, de 1880, e que levará tamén a Exposición Universal de París de 1889 co Orfeón Coruñés. En 1881, é cando funda esa coral El Eco, non? Da que tamén facíamos alusión. Bueno, falar de Pascual Veiga, como non, é falar tamén, por suposto, do hino galego.
Esta idea parte de 1890, coa intención de organizar un certame musical e premiar unha composición sobre texto de Eduardo Pondal. Resultaría gañador un músico que estaba por aquel entón en Ferrol e Bogotós, pero esa obra caería prácticamente no esquecemento. Pascual Veiga, fora de concurso, compón este himno, Os Pinos, que interpretará co Orfeón Coruñés que el dirixía. Fernando López Acuña, un gran investigador, un gran estudioso do himno galego e tamén da figura de Pascual Veiga, afirma que Os Pinos sí se interpretou en Madrid cando Veiga se traslada alí e posiblemente en Lugo, non antes de partir para Cuba. Un ano despois da súa morte, el morre en 1906, pois no 1907 oficializa un himno en Cuba para que fora interpretado en todos os actos do Centro Galego e de Cuba volve para Galicia e servirá para acompañar os restos de Pascual Veiga dende Madrid a Mondoñedo en 1912. Esa vez de 1912 cando podemos decir que o himno se interpreta oficialmente, non? Ou solemnemente. Non é ata 1981, volvemos á década de 1980, cando o Estatuto de Autonomía recoñece o himno Os Pinos como himno de Galicia e non se institucionaliza ata o ano 1984, coa Lei de Símbolos. Non? Bueno, pues, decir que a importancia deste repertorio será tal que cruzará fronteiras, chegando a interpretar as obras desta xeración de músicos en España, pero tamén fora de España. De feito, no Arquivo Sonoro de Galicia atopamos varias versións do himno galego e tamén, por exemplo, da Alborada Galega de Veiga. Por citar así, xa digo, moitas son el de Lousas, co cal se poden escoitar na páxina web do Arquivo Sonoro de Galicia. Pois o himno galego, atopámolo interpretado pola Banda Municipal de Barcelona en 1919, tamén Alborada Galega, sí que atopamos moitísimas máis versións, atopámola pola Banda Municipal de Barcelona en 1909, hai unha versión dun cantante lírico de Samuel Crespo de 1911, outra versión dun gaiteiro, Manuel do Pazo, de 1912, en 1913, outra versión dende Brasil pola agrupación Los Farrucos e mesmo pola Banda Municipal de Madrid en 1928, é dicir, no século XX interpretase a Alborada de Veiga fora de Galicia tamén vamos, dunha forma ostensible, non? A partir desde 1880 podemos decir que é cando comeza realmente o movemento de recuperación e revalorización da nosa cultura musical, froito do movemento cultural que nacera en torno ao Rexurdimento, en o que os coros e as bandas de música serán a xente crucial para a interpretación e difusión deste repertorio. Co paréntese dos anos da dictadura, volven xurdir arredor da década de 1980, como digo, estas dúas datas van a ser moi, moi relevantes. Bueno, pois un movemento de novo en Galicia de recuperación e de revalorización da nosa cultura musical. Como a partir desde moitas iniciativas en prol desta recuperación, non? E de novos repertorios tamén. Quixera enlazar coa aportación do mestre Grova, que aló polo ano 1982 acudiu aos estudios de Radio Nacional de España na Coruña para falar da grabación dun disco que acababa de facer coa Banda Municipal da Coruña, non? Trátase do programa Música de Aquí, de Alí e de Acola. Escoitamos unha breve referencia do mestre Grova. Como decíamos al principio, este espacio está dedicado fundamentalmente a la banda orquesta y a esta última grabación que ha hecho, que hace unos días que está en el mercado. ¿Cómo se ha escogido este repertorio para esta grabación? ¿Cuál ha sido el motivo? Bueno, el motivo es que Ruada me parece que está convencida y creo que, y bien convencida, de que su labor debe ser, digamos, gallega. Es decir, que debe grabar música gallega, y digo bien música gallega sin hacer distinción de estilos, y distinción de clases, etcétera, etcétera. Porque una editorial de este estilo debe limitarse a lo nuestro. Por otra parte, además está necesitado lo nuestro del disco, es decir, que nosotros hasta ahora nos hemos limitado más que nada a andar por casa. Yo creo que la cultura gallega tiene que salir al mercado y competir con la cultura universal. Entonces, la premisa, digamos, básica para la elección de las obras para grabar este disco, digamos, para llenar este disco, es de que hay que buscar siempre música gallega. Y claro, las bandas de música pues tienen un repertorio bastante limitado, eso es la verdad, tienen que dedicarse a hacer transcripciones, a interpretación de transcripciones de obras concebidas esto para orquesta. Entonces, también hay que buscar obras que no estén en el mercado.
Y por otra parte hay que dar pues obras de todo tipo, de todas clases de dificultades, de que pertenezcan a diversos estilos, y esta ha sido, digamos, la base de la elección, la selección, ¿sí?, digamos, de estas obras. Hemos puesto unas obras, digamos, de tipo concierto, de un nacionalismo, casi más bien ya de una óptica más bien nacional, que hay que distinguir música folclórica de música nacionalista y de música nacional, que ocupa una cara del disco, y por otra parte hemos elegido pues unos pasodobles que son, digamos, de una estética más asequible a toda clase de público. Bueno, ahí, cando vemos de novo na década de 1980 en adiante, pues esa necesidade de seguir compoñendo que novas composicións de obras inéditas para coros, bandas, esta necesidade. O último chanzo, o último paso que quería así deixar, polo menos, é pues, que últimas novidades hai editadas no Arquivo Sonoro de Galicia en canto a edicións, no editadas. Atopei que, bueno, a banda de música da Coruña municipal pues, ten, por exemplo, o disco do 2015 de Wine Factor, de compositor galego Nani García, interpretado por clarinete baixo Xocas Meijide. E quería, claro, poñer unha das dúas e, claro, vou optar casi pola coral, xa que deixei antes un poquinho a eleco quedar aí esa grabación, pois vamos a escoitar esta a do coro, que se trata o coro infantil Xuvenil Cantábile, Palabras de Luz, en obra editada en 2019, moi interesante, son 12 pistas, que donde hai composicións de Juan Durán, Fernando Buide, Jesús Rodil, María Mendoza e Octavio Vázquez. E, de feito, foi premio Martín Kodax da Música na categoría de coros e grupos vocais, creo, non sei se ese ano, me parece. Escoitamos un fragmentiño de entón de estas palabras de luz con Lampírica do Pirilampo, de Octavio Vázquez. Para rematar, como conclusión, en resumo de todo o que bombardei, toda a información, dicir que as bandas de música e os orfeóns foron dende a súa orixen e aínda son, hoxendía, fonte de transmisión, de recuperación e sostemento do repertorio musical galego. Como institucións educadoras e divulgadoras, tamén están representadas nos fondos do Arquivo Sonoro de Galicia. Fondos, a súa vez, que nos axudan a completar o discurso histórico e a valorar a súa labor. Por último, e tamén falando, como decía María Jesús, esa conciencia de custodia, non?
subliñar a necesidade de tomar conciencia da importancia que ten o Arquivo Sonoro de Galicia en canto a salvagarda, a investigación e difusión da música e da palabra, unha labor na que institucións, investigadores, asociacións, en definitiva, todos temos esa débeda. Moitas gracias.